O Concello de Pontevedra ten claro en apostar por unha política de igualdade, unha política que deixe pegada na sociedade e para iso é necesario inculcala dende pequenos. E xusto hoxe a Concelleira de Educación anunciaba que a Consellería desta área vende a aprobar a petición do Concello de crear un Consello da Muller en cada un dos institutos da cidade. Polo tanto, algo que pode parecer, pois unha cousa máis, non? Unha cousa máis que se fai en igualdade, nós o valoramos como unha das ferramentas máis potentes e máis importantes que se van a despregar nos próximos anos no ámbito da igualdade, que é unha formación clara. Cada actividade e cada cuestión que se vai a falar no ámbito da igualdade vai pasar por estes consellos, se vai debatir e desde aí se vai impulsar nos centros. Un proxecto pioneiro en Galicia que lanzan dende o Concello de Pontevedra e que conta coa colaboración da Consellería de Educación. E efectivamente teño que dicir e agradecer a parte implicada tanto da inspección como da parte docente dos centros dos IES públicos e ademais privados concertados que van tamén participar en este Consello e que para mí foi fundamental e básico no sentido de que a través desa participación e de coordinar a través dos problemas que pode haber en cada centro vai a participar ou ben un orientador ou orientadora ou ben un docente que sea nomeado por parte do claustro. Sen dúbida, este Consello da Muller é unha ferramenta moi importante para os mozos da cidade e así nos lo fixeron saber esta mañá. Paréceme un tema moi importante a tratar, sobre todo nesta xente da nosa idade, porque vamos a ser o futuro, é dicir, que cousas que están a pasar agora de violencia machista e cousas así, podemos evitarlo con este tipo de iniciativas. A verdade é que gustame moito porque é unha oportunidade moi grande darnos voz e darnos unha oportunidade para facer cousas que saian de nós, para poñer a nosa pegada. Ademais, este plan é aínda mellor, é dicir, vai haber moitas máis actividades, teñen unha pinta estupenda, a verdade. Segundo a Concelleira de Educación, trátase dunha ferramenta moi importante que contribuirá a rebaixar a conflictividade e a chegar unha visión máis igualitaria do mundo. O xefe territorial de Educación tamén anunciou esta mañá que a partir do vindeiro curso a Consellería porá en marcha un ciclo técnico en igualdade de xénero que terá unha duración de 2 anos.